Ao comezo, a dúbida era un nono estómago que apenas era quen de diluir. Mas despois dunha vida inteira escritas todas estas páxinas, converteuse xa nunha certeza implacable que non debería marchar comigo. Supoño que é un xeito de facer xustiza, aínda que ninguén a precise nesta altura. Porque hai historias silenciadas moito tempo que pelexan por ser contadas. E esta é unha delas. Non quero soterrala máis.